Dentro da programación de Rúas Vivas, hoxe a Asociación Noia Histórica xunto co Concello da Vila presentaron unha exposición do traballo que realizou o autor Luís Beiras Manteiga de forma desinteresada. Trátase dunha colección de 24 cartéis que deseñou Beiras tanto para as actividades de Rúas Vivas ou os Sancosmeiros. É unha actividade un pouco especial porque é un pouco un recoñecemento ao autor que durante todos estes anos colaborou con toda a súa xenerosidade facendo os diseños dos cartéis de Rúas Vivas, non? Dende hoxe a mostra dos cartéis xa é unha realidade, situados nos escaparates de comercios colaboradores como Moncho Moda ou Rosita Moda, permanecerán expostos ata o vindeiro 24 de agosto. En 2003, 2004 empezou a facerse Noia Histórica, había un canal de televisión onde estaba eu, entonces se me veu un ano que era o 2005, me pediron que facer un cartel que era Noia o Mar na Vila, o Mar nas Rúas. E a partir de aí seguín facendo. Ademais, dende o Concello tamén quixeron agradecer o traballo do pintor noiés e recordaron que moitas das actividades realizadas non serían posibles sen a participación altruísta dos veciños. Está claro que estas actividades son pois tamén gracias á xente que traballa altruistamente como Beiras, un pueblo pois de artistas, pintores, escultores, poetas, que fai que poida haber 24 pezas expostas con esa colaboración dos comercios e tamén da hostelería, non? Actividades tan importantes como son Rúas Vivas ou como é o Noia Jazz. Con esta exposición, tanto Noia Histórica como o Concello homenaxean a labor cultural que Luís Beiras Manteiga desempeña dende fai moitos anos pola súa vila.